A volta ao cole non é motivo de alegría para todos. Para algúns é a volta ás ameazas, aos golpes e ao medo. O 30% do alumnado galego recoñece ter sufrido bullying e moitos deles terminan por cambiar de centro. Como viven as víctimas? A volta ao acoso escolar, hoxe no termómetro. 1:10 do mediodía, seguimos en directo no termómetro, pois sí, porque efectivamente 3 de cada 10 alumnos galegos sufrindo bullying é unha cifra moi alta. O acoso escolar segue sendo unha asignatura pendente. A volta ao cole é para moitos nenos e nenas un momento cheo de ilusión. Volver ver aos compañeiros, estrear material escolar, empezar un novo curso cheo de oportunidades. Pero para outros, este mesmo regreso ás aulas pode ser un auténtico pesadelo. O que para uns é alegría, para outros é medo. Hai rapaces que contan os días non con emoción, senón con angustia, que se preguntan se este ano será igual co anterior ou peor. E non sempre pasa só dentro da aula, pode estar tamén nos baños, nos vestiarios, nos recreos, porque o acoso escolar adopta moitas formas. Agresións físicas, violencia verbal, illamento social e tamén ciberacoso a través das redes sociais, onde se segue machacando a vítima mesmo cando a xornada escolar remata. E non son cousas de nenos, é do real e moitas veces a peor parte é o silencio, o da vítima que non sabe a quen acudir, o dos compañeiros que miran para outro lado ou mesmo dos adultos que non sempre ven o que pasa. Facer que a volta ao cole sexa fantástica para todos non é só cousa de mestres ou familias, é responsabilidade de toda a comunidade, porque ningún rapaz debería temer volver á escola, e porque todos merecen aprender, xogar e medrar en paz. Pois, sen dúbida algunha, Bernardo, que din os datos sobre acoso escolar aquí en Galicia? Pois baseándonos nas cifras do último informe PISA que coñecemos, publicado, o 8,5% do alumnado galego sofre o acoso escolar de forma frecuente, vale? É unha cifra superior á media nacional, que está no 6,5%. Estamos entre as comunidades con máis incidencia xunto con Canarias e Cataluña. Pero, ademais, o estudo sobre a percepción do acoso escolar en España sinala que o 30% dos escolares galegos de entre 5 e 18 anos recoñece ter sufrido acoso, situándonos tan só por detrás de Asturias e fronte a unha media nacional do 23%. Tamén indica que o 11% das persoas que sufriron acoso durante a súa etapa escolar recoñece fondas secuelas como afectación da autoestima, ansiedade ou mesmo depresión. E que ocorre no ámbito do ciberacoso? Pois ben, un estudo recente da Universidade de Vigo di que máis do 27% dos adolescentes galegos de entre 14 e 18 anos foron vítimas de ciberacoso e case o 35% enfróntase ao risco de grooming. Que é o grooming? O acoso sexual a través de internet, a través da rede. Agora que comeza o curso, cabe lembrar que nos centros educativos galegos continúa en marcha o Plan Integral contra o acoso e o ciberacoso escolar e que inclúe a colocación de puntos laranxas, esas caixas de correo físicas e virtuais para denunciar de forma anónima. Ademais de incluir tamén formación do profesorado, o involucramento das familias e tecnoloxía para fomentar unha contorna escolar segura, inclusiva e de tolerancia cero, porque garantir que ningunha voz quede silenciada é responsabilidade de todos e require atención e acción conxunta, pois para evitar historias como a que hoxe estás a coñecer de primeira man, Rocío. Sí, así é. Oxalá historias que nunca ocurrisen e que nunca tivésemos que contar, pero o certo é que hoxe estamos aquí con Santiago. Moi bo día, Santiago, como estás? Mal, a verdade que bastante mal. Intentando afrontar este novo ano, tendo a esperanza de que seña diferente, xa que no centro novo, a ver, vese que os profesores están preparados para traballar con persoas con trastornos, cousa que no anterior centro non. E a ver, un pouco de esperanza. Esperemos que todo vaya ben. E nada, esperar, a ver. A túa filla foi diagnosticada, por eso dice Santiago, con trastorno de espectro autista, pero vos como vos dichedes conta de que esta situación de acoso estaba tendo lugar na vosa casa? A ver, hai 2 anos e medio, 3, nós notábamos a nena que cada vez se retraía máis, que chegaba e o que primeiro que facía era encerrarse na habitación. E se un día, pois, súa mai duchándoa, pois veulle que tiña marcas en muñecas, pernas,
e dámonos conta que estaba autolesionando polo sufrimiento que levaba encima. E aí foi cando, de verdad, preguntamos no instituto que estaba pasando, todos sempre nos dixeron que nada, que todo ben, que todo ben. E ao final a nena acabou confesando que si lle escupían polos pasillos, que si lle pegaban, que a insultaban. E a ver, este ano acabámoslo de ver, porque tras a denuncia, veñen todos os días por diante da nosa casa a rirse, a insultar, a burlarse. E claro, como saben que son inimputables, que son nenos, aproveitan esa situación para seguir. E a verdade é que eso chega un momento no que cansa moito, porque xa vai un ano seguido, de todos os días. E que isto pois, comezou sendo un acoso escolar, pero traspasou esas barreiras do centro e chegou pois, eso, ás rúas, ao día a día da vosa vila que vos leva a tomar decisións drásticas porque que a túa filla hoxe nos atopa aquí con nós porque comeza esta nova andadura nun novo centro e queremos un pouco pois, protexela, non, Santiago? Eso é o principal, protexela e intentar que volva a recuperar a súa sonrisa, porque era unha nena moi feliz. Agora é todo unha lucha constante. Unha loita constante que a levou incluso a querer quitarse a vida. Sí, en dúas ocasións. Pois eso foi o que máis nos matou a mai e a min, que tampouco temos moito coñecemento do trastorno. Bueno, tuvemos a axuda das Faenor, que nos foi contando un pouco o que eran estes temas, e como leválos, que a donde acudir. É verdade, pensábamos que estábamos solos, pero ao final algo de axuda fomos encontrando. Vivides nun inferno, como ti ben relatas, a solución que atopaches foi mudala de centro, pero a realidade é que iso tamén toca o voso día a día, porque agora, para poder levar a túa filla ao cole, tedesvos que levantar ás 6 da mañá, cando antes se levantaba ás 8. Eso é unha rutina diferente, de casi 2 horas de madrugo, pero bueno, é a única solución ahora mismo que nos queda. Crees que pode ser a solución a este acoso que estade sufrindo non só a túa filla, sino xa como familia? No, nós vamos ter que marchar do pueblo, porque van a seguir, pois xa, como non teñen no instituto, virán máis á casa, supoño, que é o que están a facer últimamente. Por eso a nosa única opción é marchar de aquí. Esperaremos este ano, pero por ano que ven, 2 como moito, intentaremos marchar do pobo. Pois moitísimas grazas por atendernos, Santiago. Xa están a ver unha testemunha máis que dura dunha realidade que está a vivir esta familia, compañeiros. Muchísimas gracias, Rocío, esa testemunha de Santiago. A 20 kilómetros da casa, Patricia, tivo que comezar esta rapaza ao cole para afastarse dos seus acosadores. Sí, pero eu penso que esta familia está a cometer un erro importante, Rocío. Eles non poden manexar sós isto. As súas decisións, evidentemente, están encamiñadas a favorecer o benestar da nena, pero non o poden manexar eles solos, porque estamos falando dun delito de acoso. Se van diariamente persoas, dame igual que sexan nenos, porque detrás desos nenos hai uns pais e uns titores, a súa casa, a acosala, a insultala, o que sexa, e que isto xa se lle vai das mans a Pero calquer que deberían ter familia. feito, entón? Denunciar a policía. De entrada que unha estamos denuncia. falando, moitas veces a xente pensa, sobre todo os pais e nais, pensamos ou podemos chegar a pensar que isto non é un delito penal, pero sí que é un delito penal. É dicir, o Código Penal sí que pode aplicarse neste caso. É dicir, o que está relatando este home, este pai, demostra que hai unha constancia, é dicir, un acto repetitivo que é unha das claves para definir cando hai acouso escolar ou cando non. Non se trata de un accidente illado, se trata de unha constante durante moito tempo que pode implicar abusos físicos, pero tamén degradación, humillación, que pode provocar ansiedade, angustia, sentirse menospreciada, humillada. É dicir, todos os requisitos para definir acoso escolar punible pola lei o está relatando, polo tanto, este pai debería... Entón, que credes que subsacen estes datos que nos explicaba antes Bernardo, Elba? Pode haber isto que estades aquí as dúas abuso de poder, que pode haber como un descoñecemento con toda a boa intención das familias de como proceder, de como manexar unha situación así? Sen dúbida, eu penso que sen dúbida. A ver, hai outra cousa, moitas veces os pais, este é un exemplo fantástico para moitísimos pais ou nais que poden estar escoitando. Hai moitos pais e nais que non saben. O primeiro problema é enterarse,
porque ás veces non nos enteramos na propia casa. Bueno, creo que lle pasaría a maioría dos pais, efectivamente, por outra banda. polo tanto, o primeiro é ter ese contacto, esa comunicación cotidiá cos nenos, senón é imposible É saberlo. que aquí o problema, temos un problema social e un problema que nos ocupa a todos, ademais, claro, non é un problema que é unha cousa de nenos ou que é unha cousa dos colexios, é unha cousa que nos ocupa a todos e a todos os estratos da sociedade. A infancia é o que temos que protexer entre todos. E ao final non nos queda outra, primeiro porque os adultos temos os mecanismos para solucionar cando temos un problema. Se isto ocurrise nun ambiente laboral, nun traballo, nun posto de traballo no que esa persoa está continuamente sometida a ese trato vexatorio polos compañeiros, a eses insultos, a que lle escupen no traballo, teríamos outros mecanismos para solucionalo. E somos adultos e sabemos como solucionalo. Como son nenos, primeiro, eles non saben como solucionalo nin a quen recurrir. Moitas veces síntense solos. E logo, segundo, claro, o problema é que neste caso, moitas veces a sociedade peca de, bueno, son cousas de nenos, bueno, xa arreglarán entre eles. Non. É un problema moi importante que temos que atallar entre todos. Totalmente de acordo nesto que estás a dicir. Por suposto que hai moitos pais e nais que non detectamos na casa, pero despois hai un problema social de falla de valores, non? Totalmente, Elba. Vivimos unha sociedade moi permisiva, porque eu penso posiblemente que os pais desta rapaza pois non saben o mellor que é o que está acontecendo no colexio, non? Pero posiblemente os nais e pais destes rapaces que están a facer este acoso saben un pouco que tipo de rapaz teñen nas súas casas, porque estas non son cousas illadas, estes comportamentos, son cousas que se reinciden moitas veces desde que os nenos son ben pequenos nas casas. E despois tamén hai outro problema, que vivimos nunha sociedade moi vergoñenta, non? Que isto de poñer así o dedo e dicir que é o que está pasando, pois moitas veces danos vergoña, culpar a alguén en concreto e tal. Isto pasa nos temas tamén de violencia de xénero, non? Que hai moitos veciños que escoitan cousas, moitos membros da familia que escoitan cousas e todos calamos. Entón, é aquí, e despois, claro, esta permisividade tamén se traslada os propios colexios e escolas. Aquí ninguén quere ter autoridade de dicir, está pasando isto, imos solventalo, imos, por exemplo, a xuntar os nenos cos pais e cos acosadores, non? Porque este é un problema de traballar a empatía, que tanto falamos da educación emocional e do traballo da empatía, e despois profesionalmente non se traslada. Solamente dúas ideas breves. Dicía este pai que están indo nenos a diario á súa casa se en vez de ir a casa de outro neno isto lle estivese pasando a unha muller, de que estaríamos falando? Se eu digo que a miña casa veñen a diario a insultarme e a ameazarme, que estaría pasando? Estaríamos falando nos mesmos termos nos que estamos falando agora? E unha segunda cousa, hai algo peor que ter un fillo o que están acosando, é ter un fillo acosador. Aí quería chegar eu. É ter un fillo acosador, e iso teñeno que revisar as mesmas familias. Porque as familias saben moi ben os nenos como se comportan. Explicaches moi ben, Elba. Lóxicamente, ponse foco na víctima, como non pode ser de outro xeito, pero tamén moitas veces os pais que teñen un fillo que o que causa o bullying, o que é o acosador, tampouco moitas veces teñen os mecanismos para solucionalo, e por eso digo que hai que abordalo dende todos os puntos de vista e abordalo xa. Sí, é que é moi interesante o que dixestes todo, sobre todo non por sempre o foco nas víctimas, senón tamén nos acosadores, iso que dixeches, Elba, desa falta de valores que, por desgraza, bueno, pois lles contamos moitas veces en diferentes eidos aquí no termómetro. Pois estaremos pendentes deste asunto, pero